O problema da vivenda non é novo, nin apareceu espontaneamente, é o resultado de varias décadas de malas políticas de vivenda, é a manifestación do fracaso dun modelo inmobiliario que naceu no desarrollismo franquista, que se consolidou xa en democracia con sucesivos gobernos do Partido Popular e do Partido Socialista, que deixaron o dereito á vivenda en maus do mercado e non priorizaron a creación dun parque público de vivenda a diferenza do que aconteceu noutros países. A crise de 2008 tivo varias consecuencias, unha delas foi o aumento da demanda no mercado do alugueiro, que cada vez está sometido a máis especulación e que sofre un encarecemento brutal ao que contribúe, lóxicamente, o secuestro de milleiros de vivendas polo mercado turístico. E todo isto nun contexto global de mercantilización da vivenda que subordina cada vez máis o seu valor como fogar ao seu valor como activo inmobiliario. O Partido Popular goberna Galiza dende 1990 de forma casi ininterrompida e, por tanto, ten unha enorme responsabilidade na crise de vivenda que padecemos. Ten unha enorme responsabilidade no feito de que o parque público de vivenda en Galiza seña minúsculo, ten unha enorme responsabilidade na proliferación de pisos turísticos en moitas vilas e cidades galegas, e ten tamén unha enorme responsabilidade no feito de que señamos a comunidade autónoma con maior porcentaxe de vivenda baleira, un 28,8%, duplicamos o valor estatal. O certo é que nos 31 anos que gobernou, o Partido Popular tivo a oportunidade de poñer en marcha medidas efectivas e eficientes para facilitar o acceso á vivenda e non o fixo, esa é a realidade. No Concello de Santiago actuamos sobre todo a través das nosas competencias en materia urbanística, que son as que temos. Actuamos, por exemplo, para garantir que as vivendas señan exactamente iso, vivendas e non hotéis, e de feito estamos conseguindo diminuir o número de pisos turísticos en Santiago de Compostela, cando a tendencia xeral é a contraria, e por tanto estamos conseguindo ampliar a oferta residencial, ampliar a oferta de vivenda, aproveitando mellor o que xa temos, aproveitando mellor o que xa existe. E con ese mesmo obxectivo de ampliar a oferta residencial, utilizando mellor, aproveitando mellor o que xa existe, estamos fomentando a rehabilitación a través de diferentes ferramentas. Por exemplo, hai pouco sacamos a poxa pública 4 edificios abandonados da cidade histórica para garantir a súa utilización, a súa recuperación. Tamén chegamos a un acordo coa Sareb para introducir unha reserva importante de vivenda protegida no corazón do ensanche, no centro da cidade, porque a vivenda protegida non debe estar exclusivamente nas periferias, tamén ten que haber vivenda protegida no centro da cidade, e ademais de todo isto estamos facendo o traballo que debería facer a Xunta para a declaración de Santiago de Compostela como zona de mercado residencial tensionado, porque hai que regular o prezo do alugueiro.